boas noites, balonmaneiros e balonmaneiras, benvidas ao voso programa de balonmán semanal. Pois nada, tamén decirvos que vos esperamos nas redes sociais que aquí abaixo as tendes. Seguídenos hoxe cun montón de novas da pasada fin de semana e do que vai vir esta, que non é pouco. Boas noites, María Fresco. Boas noites, Nacho, boas noites a todos e a todas. Como vas? Estamos que non paramos, Sí, a verdade é que sí. Estamos a tope de fin de semana pasado con final a 4, este fin de semana tamén final a 4. Un montón de eventos, non, María? Temos por aí. Pois sí, eu recoñezo que no Grove paseino, vamos, disfrutouse, que Final Four de primeira autonómica, que nivelón, que partidos, o sea, estivo señal. Este fin de, pois, vámonos a Carballo coa cadete. Sí, que non é pouco. Sí, é certo que, María, balonmán universitario, Campeonato de España, o Vigo masculino, Universidade de Santiago, que tamén representaron o balonmán galego estes días atrás en León, cunha actuación fantástica. Eso tamén é levar Galicia por o balonmán galego por España. Dende aquí, pois, lle enviamos unha aperta a todos os xogadores e as xogadoras que estiveron por ali. Te parece? Pois sí, e tamén volve a 5-5, vamos, que estamos que non paramos, pero eu creo que antes de empezar así, non me ollo destas entrevistas que lle gusta a xente, onde falamos cos xogadores e cas xogadoras que van a estar na Final Four, porque recordamos que hoxe temos aquí os invitados da Final Four cadete. Que che parece se hoxe comenzamos polas novas? Pois, como dicía, comenzamos polas novas que os equipos xuvenís clasificados para o sector estatal xa coñecen os seus sectores correspondentes. En categoría feminina, o Balonmán Porriño será o organizador do sector A, onde se enfrontarán, como vedes na pantalla, o Cucullaga Echevarri, o Atic Go Atasa Elche e o UMC Aula Valladolid. Pola súa banda, o Calfrima Carballal, como campión galego, viaxará ata Guipúzcoa e terá como rivais ao Sinergia Orio, que son as anfitrioas, o CDI Placea e o Anaitasuna. E rematamos porque recordamos que en xuvenil femenino tiñamos 3 plazas, co Escayolas Miguel Santos Balomán Cangas, que terá que desplazarse a Navarra para xogar ante o Malcai, anfitrioas, Zuazo e San Vicente. En categoría femenina temos rivais, por suposto, categoría masculina, pois exactamente igual. Na categoría masculina, o Buenas Migas Luceros organizará en Cangas o sector A, onde recibirán ao Josefinas Mérida, ao Creados Pulpo EK e ao Anaitasuna. O segundo clasificado galego, o Cisne, ten que viaxar ata Zarauz e terá de rivais ao Gran Camping Zarauz, o KH Granollers e o Balonmán Sin Fin. Desde aquí, pois eso, desexámoslle moitísima sorte na súa búsqueda do top 8 nacional. O balonmán galego, evidentemente, está con eles e estaremos con eles, claro que sí. Pois sí, moitísima sorte para todos os equipos. E se seguimos con novas, a máxima categoría galega xa ten representantes na fase de ascenso á División de Honra Prata Feminina, donde estará o Calvo Xiria como campión de Liga e o Reconquista de Vigo como campión da Final Four, esa que contaba antes que vivimos esta fin de semana no novo Monte da Vila do Grove, e que tremenda festa do balonmán galego foi. E en masculino temos ao Indupor Balonmán Porriño como campión galego e ao Culleredo como subcampión da Final Four. Que pasa co 6 do Nadal, actual subcampión galego? Esta é unha pregunta que se fai moita xente. E aquí, no de Volta e Media, imos aclarar a situación. A competición da primeira autonómica galega desenvolveuse de forma normal, como todos os anos. Ao remate da Final Four, a Federación Galega comunica á Real Federación Española que o subcampeón galego é o Magope 6 do Nadal. A resposta dada pola entidade nacional foi que o 6 do Nadal, pese a estar clasificado, non poderá participar na fase de ascenso a Primeira Nacional por unha sanción imposta ao club vigués. E, por conseguinte, será o Balonmán Culleredo quen ocupe o seu lugar.
A Federación Galega de Balonmán actuou e actúa como mero intermediario en dita situación, que será resolta pola Real Federación Española de Balonmán ou de quen sea competencia. Dende aquí, transmitir a todo o mundo que queremos que entendades que son 2 clubs galegos e, polo tanto, desexámoslle moitísimo ánimo aos 6 do Nadal, xa que sabemos o complicado que debe ser non poder desfrutar de algo que se gañou de forma xusta na pista, pero, por outra banda, tamén temos que desexarlle, por supostísimo, sorte ao Balonmán Culleredo na fase de ascenso, que será quen representa a Galicia xunto o Indupor Balonmán Porriño. E ata aquí a explicación, Nacho. Eu creo que quedou claro, non? Mellor explicado imposible. Quedounos claro, quedoulles claro a toda a xente que evidentemente é algo axeno á Federación Galega de Balonmán, non? Despois desta gran explicación sobre o tema 6 do Nadal Culleredo, é unha alegría para o balonmán galego é o anuncio da volta de Cecilia Cacheda a Galicia, máis en concreto o Mecalia Atlético Guardés. A semana pasada disfrutamos xa no de Volte Meda facendo a previa da Copa da Raíña e agora teremos a oportunidade de disfrutar da central de Lalín máis a menudo por aquí por Galicia. Que gañas de vela xa na Guardia. Moitos éxitos para Cecilia, evidentemente, nesta nova etapa. Moitísimos éxitos. E xa aproveitando, reenganchamos na Copa da Raíña, onde as rapazas do Mecalia Atlético Guardés fixeron unha competición increíble. En Málaga, uns partidos con moitísimo balonmán, ante 2 grandes rivais, aínda que caeran nas semifinais, é imposible que non estemos super orgullosos delas, porque ademais, María, de oca a oca, e tiran porque lles toca a final de Europa, que vai a final, María. Como me gustou esa, Nacho. Pois sí. O Guardés e o balonmán galego teñen unha cita coa historia este domingo no Pabillón da Sangriña. Partido de ida ante o Conjalti BSK. E para falar diso, temos vídeo dunha das figuras máis importantes do equipo esta tempada, Patri Lima. La verdad que nosotros llegamos a esta final con muy buenas sensaciones, ¿no? Después de esa Copa de la Reina, que sí que es verdad que perdimos de las semis, pero perdimos contra el campeón y perdimos dando la cara en todo el momento con un partido de gran nivel. Así que, aunque hemos perdido, creo que todo el mundo ha cogido buenas sensaciones de ese partido. Cuando llegamos aquí después de la Copa, ya teníamos la cabeza limpia para aportar esta final, así que llegamos muy contentas y muy positivas y sobre todo muy ilusionadas. Creo que el equipo turco es un equipo muy diferente de lo que encontramos de la Liga Española, ¿no? Es un equipo muy físico, un equipo con muchísima experiencia, con jugadores que en su pasado jugaron Champions. Así que sabemos sus puntos fuertes, lo estamos también estudiando e entrenando cómo los podemos parar. Y sobre todo creo que lo más importante para afrontar este partido y los puntos claves, sin duda para mí, van a pasar por nuestra defensa, compaginando obviamente con nuestras porteras, que últimamente están espectaculares. Así que para mí lo más importante del partido pasa por defender muy duro, una defensa muy presionante, porque ellas tienen muchísimas lanzadoras, son un equipo que físicamente es bastante potente, así que creo que también tenemos que utilizar nuestras cartas de balonmano español, con esas defensas presionantes, con esa defensa que no deja ni respirar ni pensar. Así que pasa por eso, pasa por defender muy duro y correr todo lo que podamos para poder llevar el partido y quizá llevar algo de ventaja para jugar ese partido tan duro que también va a ser en Turquía, ¿no? Qué grande, Patri. Que gañas de disfrutar domingo dela e de todas
E sabes quen ten aínda máis gañas de disfrutalo, María? O Inferno Sangriña, que vai a liar unha boa para a ocasión, seguro como fixemos hoxe nós para o programa. E temos sorpresas para as xogadoras do conxunto do Guardés. Comeza a primeira final europea do Guardés. Vamos, Guardés! Vosotros podedes, Guardés! Toda a guarda co Guardés! Vamos, Guardés! Estamos todas con vos. ¡A por Europa! Desde infantil do balonmán Pabellón Ourense Desechamos vos. ¡Buena suerte! Desde Atlántico Norte, ¡Forza Guardés! ¡A por Europa! E nós tamén vamos Guardés, como eses rapazas e eses rapaces que veíamos nas imaxes. Pel de galiña, vamos, un partido para soñar todos xuntos como familia que somos. Temos que encher as sangriñas de seguro, de coraxe, de respeto, de paixón e aupar o Mecalia a máis alto en Europa. Recordade, domingo 30 de abril ás 8 horas na Sangriña. Pois levamos emocionados toda a semana, así que chegue xa o partido, porque vai nos dar algo da emoción, eu creo, Nacho. E se de emoción falamos, xa vou reenganchar, de seguro que as nosas e os nosos cadetes están cheiños dela. Este domingo, el luns festivo, ímonos a Carballo porque seguimos de Final Four. E xa temos preparadas as rapazas que van disputar a final A4 cadete feminina. Que temos en xogo, María? Pois unha praza para ese sector nacional. Con quen vamos a compartir impresións? Pois xa lle damos entrada ás nosas invitadas, Alba Pérez, do San Roda Vigo, Leire Martínez, do Mecalia Atlético Guardés, Paula Dieguez, do Balonmán Rodeiro Cooperativo Rodo, e Goretti Carballal, do Ópticas Estudio Balonmán Cangas. Moi boas noites, rapazas. Que tal? Como estamos de ánimos para este fin de semana? Como estamos? Veña, Alba. Bueno, pois cheas de emoción, levamos xa tempo traballando, estábamos xa terceiras na Liga, e, bueno, e vamos a por todas na Final Four. Eso está ben, o dirá por todas, eso está moi, moi ben. Que opina Leire de todo eso? Pois temos moitas ganas e, sobre todo, vamos a xogar o mellor que podamos e a dalo todo. Paula. Pois con moitos nervios, pero eu creo que máis son as gañas de que chegue domingo xa e poder demostrar pois todo o traballo e esforzo durante a tempada.
Eso está ben, esas final a 4 son maravillosas. Goretti, tócache. Pois con moita ilusión, xa que pasamos de estar en prata a conseguir pasar a Final Four, con moita ilusión e a por todas. Pois, Claro. bueno, Goretti, continúo contigo, xa que falabas, non, de que vides da Liga Plata, o primeiro, benvidas á Final Four da Liga Ouro. Para que non o sepa, pois chegades a Final Four como subcampeoas da Liga Prata, porque a SAR, que foi o equipo campeón, non pode xogar a Final Four xa que o seu equipo da Liga Ouro estará presente, que é o equipo de Alba Pérez, que a temos aquí hoxe con nós. E vos tiveche desa sorte de que o Cangas da Liga Ouro foi campeón galego e clasificouse directamente pro sector nacional. Así poñemos a xente en contexto para que non sepa. E agora contanos como vivichedes a eliminatoria contra Lavadores. Pois a verdade é que comezou o partido bastante reñido, íbamos un arriba, un abaixo, todo o rato iguais, e ao final, con moitas gañas, conseguimos gañar. E, bueno, como están as expectativas de cara a este Final Four? Eu supoño que queredes acompañar as do Salón Avilés ao sector nacional, non? Sí, a ver, eu creo que melloramos moito en toda a temporada, que, pois, si se quere, pois eu creo que se pode. Alba, das 4 que vides como as mellores clasificadas da Liga regular, iso é un aliciente para esta competición? As mellores sodes vos, é un aliciente? A ver, nós quedamos terceiras, na Liga supostamente temos máis puntos que as demais, non imos confiadas, porque ir confiadas é malo, pero bueno, algo é algo. A parte diso, calqueira cousa pode pasar, un partido malo pode ter calqueira, pero o que hai que facer é xogar con ganas, traballando, representando todo o traballo de toda a temporada. Houbo subidas e baixadas, pero estivemos aí, e, bueno, agora é o momento. Ante vos, como xa falamos antes con elas, un equipo da Liga Prata, Óptica Estudio Cangas. A ver, é un equipo traballado, sabémolo. A ver, xogaron contra o B, tamén, da SAR, estiveron aí, creo que un partido gañaron, outro perderon, non o sei, seguro, pero bueno, non vamos confiadas. Eso é importante. Non queríamos escoitar, María. Esa é a atitude. Bueno, Leire, vos vivichedes unha Final Four na casa coas vosas xubes, que de feito estabas ti ali no medio. Agora tócache co teu equipo, co cadete. Como está o equipo? Estamos ao 100% para esta fin de semana? Pois eu creo que sí. Estamos, sobre todo, moi emocionadas, con moitas gañas. E, aparte, tivemos a sorte de xogar a minicopa a semana pasada e creo que foi unha experiencia que nos uniu un montón como equipo, tanto dentro e fora da pista. Sobre todo, temos ganas de xogar o mellor que podamos e esforzarnos un montón, pois, se podemos gañar. E ante vos, o Rodeiro, como vedes as vosas rivais? Pois a verdade é que creo que é un rival moi igualado. De feito, na Liga gañamos un partido e perdemos outro, polo que estamos 1-1. Creo que é un partido que se xogamos ben podemos sacalo, e se nos deixamos levar, teño claro que non. Por outra banda, Paula, tedes estudiadas xa as rivais? Sí, bueno, estas últimas semanas é o que levamos preparando, porque aparte xa o terceiro partido, como dixo Leire, que xogamos contra o Guardés, o primeiro gañámolo, porque xogamos ben e iso reflexouse, pero a segunda volta, pois, tivemos aí 2 baixas e varios días sen entrenar, entón, pois perdémolo, pero agora xa estamos listas, preparadas e imos a dalo todo. Eso. Oye, Paula, esta xeración xa conseguiu ese pase, non? A sector nacional en infantís. Eso ten que ser unha motivación extra, non? Sí, e aparte é un punto a favor porque a Final Four infantil que xogamos, pois, foi o primer partido que xogamos así con tanto ambiente. Entón, eso creo que fai que vayamos mentalizadas de outra maneira,
xa sabemos o que hai, xa sabemos como vai ser, entón xestionar os nervios antes dun partido será máis doado. Eso espero. E veña, vamos rematar cunha pregunta para todas. Esta pregunta soe metervos nun apreto, pero non pensedes que a facemos porque queramos que pasedes un mal rato, senón para que toda a xente que non ten a oportunidade de xogar unha competición así como a Final Four, pois sepa o que se sinte. Así que vou vos pedir que me digades cada unha 3 palabras que estedes a sentir a piques de xogar a Final Four. Ou veña, ou 3 palabras que identifiquen o vosso equipo, o que vos veña máis fácil. Así non complicamos tanto. Veña, quen se atreve a comezar? A ver que é un 0. A que empece xa vai un 0. Vexo dudas, María? Pois, non sei, emoción, ganas, ilusión. Pois sí. A ver, ninguén se anima máis. Alba, eu vexo que estás aí a punto de falar, A ver, nós no equipo estamos emocionadas, alegres e con moitas ganas. Eu é que diría o mesmo que dixeron elas. Leire, sí, Leire, dalle. Eu diría o mesmo que dixeron elas. Ganas, ilusión, moi emocionadas, tamén moi contentas. E Goretti, para rematar, non vale repetir, A ver, ademais de un pouco como elas, eu creo que ás veces hai un pouco de nervios, pero eu creo que poden ser, a veces son vos para decir veña con ilusión, un pouco do mismo. Veña, pois ímolo deixar aí, despois xa poño un apreto os rapaces que lles toca vir a... Agora xa lle direi o mesmo, non se vale repetir, que xa me sei esta de que fala a primeira. Paula, vas un 0 respecto a todas, que abriches ti Por eso falei antes, para que non nos quitaran. A ver que pasa cos que veñen agora. Así que nada, rapazas, moitísimas grazas por estar aquí hoxe con nós. Vémonos en Carballo, recordamos que o domingo tedes as semis e despois o luns o que veña. Moita sorte para as 4, para os vosos equipos e sobre todo a disfrutar do momento. Gracias. Chao. Chao. E bueno, aquí faltábame xente, porque temos os equipos participantes na Final Four feminina, pero onde están o Ferretería Molares Carballal e o Salón Avilés Balonmán Cangas? Pois en vídeo. E primeiro imos escoitar as subcampeoas galegas do Carballal. En esta temporada tuvimos algunos bajones, pero fuimos capaces de superarlos y ahora estamos trabajando muy fuerte para el sector y esperamos que nos vaya bien. Para nosotras, enterarnos de que no teníamos que jugar la Final Four fue un gran alivio, porque aunque son unos partidos muy bonitos a jugar, siempre es mejor asegurarte ya la plaza por lo que podamos hacer. Cada sector vamos muy fuertes, para algunos es el primer sector, así que con mucha ilusión, y para las que ya tenemos más también, yo creo que tenemos muchas posibilidades y vamos a seguir trabajando muy duro hasta el momento. Este año tenemos un buen grupo de trabajo donde hemos ido poquito a poco de menos a más, tanto defensiva como ofensivamente. Y ahora nada, ya en la recta final, preparando el sector con muchísimas ganas para tratar de poner el mejor broche posible para cerrar la temporada. E se escoitábamos as subcampeoas, pois agora quenda das campeoas galegas. Xa dicía no primeiro de Volta e Media que estivemos en Cangas pois gravando unha serie porque non dábamos abasto con tanto equipo campeón e subcampeón. Pois imos con ela, titulámola Menuda tempada fixo Cangas na base. E este é o capítulo 2, Salón Avilés Cangas, cadete feminino.
Pues estoy aquí en el Gatañal con 3 de las campeonas gallegas cadete femenino de esta temporada del balonmano Cangas, Nayara, Salma y Uxía. Bueno, Uxía, cuéntame un poquito, ¿qué tal fue esta temporada, campeonas gallegas? Pues la verdad es que tuvimos muchos cambios a principio de temporada, pero los conseguimos llevar muy bien y estamos muy orgullosas y muy contentas de jugar otro sector más. Ganas del sector, entonces, ¿ya estáis entrenando para ello? Sí, llevamos entrenando desde hace ya bastante, pero ahora con muchas más ganas y más motivadas. Y bueno, ¿cómo lleva el equipo a nivel psicológico esta preparación? ¿Cómo estáis? ¿Cómo estáis entre todas? Pues yo creo que bastante bien. Al final es un trabajo de todas, que ponemos todo nuestro esfuerzo cada día y que bueno, poco a poco se irá viendo el resultado y tal. Hombre, resultado, 2 años seguidos siendo campeonas gallegas, ¿eh? ¿Qué me dices de eso? Bueno, que... A ver, tampoco hay mucho nada que decir. Trabajamos muy duro y tal, y bueno, conseguimos nuestro objetivo, entonces... Bueno, pues eso. No tienes nada que decir. O sea, somos campeonas 2 años seguidos y ya. Bueno, Nayara, y tú cuéntame, ¿compagináis los estudios con el equipo, muchos entrenamientos? ¿Cómo lo hacéis? Porque al final es un sacrificio, ¿no? Al final es una temporada muy larga que empieza justo con el horario escolar y complementar cadetes con juveniles, pues al final es una tarea muy complicada, pero con mucha organización se consiguen los logros a final de temporada. Bueno, y como dices, compagináis con el equipo juvenil, que también tiene opciones de conseguir una plaza en el sector nacional a través de la Final Four. ¿Cómo lo ves? Pues la verdad espero que vaya todo súper bien y que se vea reflejado el trabajo que llevamos toda la temporada. Y bueno, por aquí me chivó Uxía, que sois las capitanas. ¿Cómo definiríais esta temporada? Pues a ver, tenemos unas expectativas un poco altas y esperemos que se cumplan, pero bueno, poco a poco y pues bueno, saldrá lo que saldrá, supongo, ¿no? ¿Tenemos ganas de repetir un top 8 de España? Obviamente sí, y esperemos que con la de oro. Ya, por fin, o sea, espero, vaya. Pues muchas gracias, chicas. Bueno, pues ahora estoy acompañada de Felipe, el entrenador del cadete femenino, que también es campeón gallego. Enhorabuena, lo primero. ¿Cómo valorarías esta temporada? Bueno, creo que hemos sido muy regulares toda la liga. Es verdad que los 3 equipos de arriba hay una diferencia con los de abajo y al final hemos jugado 2 partidos apretados y duros en cada ronda, pero bueno, creo que esos 2 partidos hemos competido muy bien y que las chicas han estado muy regulares, hemos trabajado bastante bien y bueno, creo que es meritorio. Y ahora pasamos ya de la Final Four, no la tenéis que jugar, vamos al sector directos, ya lo estamos preparando. Sí, al final lo bueno de haber terminado la temporada antes es que ya nos permite ir adelantando trabajo, digamos, así que sí, estamos ya pendientes de ello, viendo si puede ser aquí en casa, que sería importante para nosotros, y afinando ya la parte del sistema de juego. Evidentemente ahora lo que queda es, ya hemos trabajado en volumen total las acciones individuales o cortas y ahora necesitamos afinar el sistema de juego. ¿Y cómo ves a las niñas? Bien, la verdad que muy bien, aquí se entrena mucho, es un club que se le da mucho espacio a la base, tienen 5 o 6 sesiones a la semana, trabajamos muy bien, tenemos más o menos las mismas ideas, así que yo creo que va a ir todo bien. Bueno, pues muchísima suerte para el sector, que venga lo mejor para las cadetes. Muchas gracias. Bueno, Nacho, hei de dicir que nos estábamos a rir moito, o primeiro porque ser campeóns galegas é unha ledicia tremenda, pero tamén porque tiñamos por aí a Javi Díaz facendo un pouco cangrexo e así, a ver se nos ríamos, e ao final notas un pouco no vídeo, pero bueno, había que dicilo. Sí, Javi facendo das del, sí, creo che perfectamente. María, que che parece se de campeoas imos a campeóns? O balonmán Culleredo, Suipent, fixo unha grandísima Liga Ouro. E gracias ao primeiro posto conseguido, pois otorgalles o pase directo a ese sector nacional. Imos escoitar as verbas que nos adicaron para o de Volta e Media. Pois nesta tempada hemos progresado un montón como equipo, mellorado en aspectos técnicos como de compañerismo
difundindo valores na pista todos os partidos. Con respecto ao resultado, ha sido esperado. Estamos moi satisfeitos co traballo do equipo. O que máis me gusta deste equipo é o seu compañerismo e sobre todo a intensidade que metemos entreno tras entreno. Pois nós chegamos con moitas gañas despois desta competición que fixemos esta tempada. Nada, disfrutar ao máximo posible a deixar todo na pista nestes 2-3 partidos de alta intensidade. Bueno, penso que foi a temporada perfecta realmente. Invictos na Liga, gañando con solvencia a maior parte dos encontros, e bueno, houve unha evidente progresión no xogo, tanto elementos físicos tamén como técnico táctico do grupo, así que non podo estar máis satisfeito. Vexo o equipo concienciado, é un grupo xa non de rapaces de 8 máis nominados, senón de un grupo de 41 nos que 38-39 teñen prácticamente un 100% de asistencia e polo tanto isto notase na progresión dos 3 equipos neste caso, ¿no? Isto favorece o Sipen, o equipo de Liga Oro, un equipo tremendamente competitivo. Pois vexo eso, é un equipo concienciado para unha vez máis competir, un equipo con experiencia que xa xogou top 8 en infantís, que o ano pasado non lograron a clasificación para precisamente o top 8 tamén por un gol. Agora mesmo estamos aí, eles concienciados e sabemos que eu sei que van a competir ao 100%, pois saberemos, se é un equipo mellor, lógicamente poderemos perder, pero a competitiva de que ten este equipo dase por feito seguro. Constancia, ambición e disciplina. Traballo, humildade e intensidade. Emocionante, especial e aprendizaxe. Emocionante, traballoso e bonito. Disciplinante, fantástica e emocionante. Increíble, especial e inigualable. Pois noraboa para os equipos que xa teñen praza nos sectores nacionais, Ferretería Molares Carballal, Salón Aviles Balomán Cangas e Culleredo Suipén. Grandísima tempada, Nacho. E agora creo que xa lle vas dar paso a Lois porque nos está petando as redes sociais. Creo que sí, É increíble. Aquí temos un invitado que está arrasando xa no chat, María, nos comentarios, Pois, imos. Pois seguramente na casa xa estabas desexando que entren a falar con nós os cadetes masculinos que esta fin de semana buscarán a última praza disponible para os sectores nacionais en Carballo. E non nos imos a prolongar moito máis. Hai un montón de mensaxes para ese invitado que temos hoxe por aquí. Benvidos, Román Latas, do Cisne Colegio Los Sauces, Anxo Barciela, do Food Plus Carballal, Lois Rodríguez, do Carles do Ribeiro, Ourense, provincia Termal, e polos anfitrións do grupo Lemaco Xiria temos a Daniel Triscal. A ver, que rapaces, como están os máquinas? Ben ou que? Moi ben, moi ben. Hacemos unhas preguntillas, entonces. Como estamos? A ver, como estamos? A ver, Ben. A ver como estamos. Empezamos por Lois, porque queremos decir que por unanimidade no chat, en comentarios, xa gaña por goleada. Está ganando 1-0, Lois. Están aí los amigos, están aí. Como estamos entón? Hai nervios ou non? Bueno, un pouco de nervios, sí, pero bien, bien. E Dani, como estades vos? Nos ben, estamos entrenando a un bo nivel e sin nervios. Temos tamén por aí a Román, a ver, que esos nervios, como están? A ver, contanos. Ben, estes días estamos entrenando moi ben, con confianza para esa Final Four.
Quédanos, Anxo. Moi ben, entrenando duro e dándolle tamén ao físico porque son dous partidos moi intensos e bueno, non sei. Así, está ben, dándolle o físico porque a Final Four exixe moitísimo. E bueno, Román, vou comezar contigo. O Cisne xoga como mellor clasificado dos 4, pero está empatado a puntos contra o Xiria. Como vivichedes vos a liga regular? Bueno, foi unha liga moi bonita, na que conseguimos ser o segundo clasificado nesa Liga Euro, e agora quédanos o máis bonito da liga. Seguramente vamos a competir o 100%, os meus compañeros estou seguro que van a dar todo para poder clasificarnos ao sector nacional. Como estades a preparar esa Final Four dentro do Cisne? Bueno, con entrenamentos moi duros, analizando rivais cualquier situación de xogo. Lois, vos como chegades a esta Final Four dentro da Liga Prata, eliminatoria gañada de 1, contanos un pouquiño como foi o encontro. Bueno, nos tocó para mí el grupo más complicado de Liga Plata, que se decidió hasta la última jornada, que acabamos ganándole al Pabellón y quedamos primeros. De ahí pasamos al playoff, que ganamos tanto en Coruña como aquí en casa. Y nada, después el último partido de eliminatoria contra el TUI, que fuimos bastante bien todo el partido, pero ahí en los últimos minutos se nos acercaron y aún así acabamos ganando de 1. Y bueno, muy contentos y súper animados y con toda la Final Four. Ahora toca soñar e pensar nun posible sector nacional. Sí, ¿Cómo estás por Rivadavia pensando en esto? Estamos con muchísima ilusión, no solo nosotros, también la gente, se nota mucho apoyo y nada, venimos a hacer lo que sabemos, que es competir y a por la victoria. Anxo, para vos non é nada novo isto das Final Four, sodes os únicos que repetides con respecto á tempada pasada. Como encarades a Final Four deste ano? Ben, con moitas ganas e con gañas de ganar e que non pase como o ano pasado que quedamos co vaso medio cheo. E ante vos, os anfitrións, xa tedes todo preparado para o enfrontamento entre o Xiria ou aínda queda ese último entrenamento para traballar pequenos detalles? No, temos ben entrenado, pero, bueno, mañá a repasar un pouco todo. Bueno, a ver, no primeiro partido de Liga contra eles, pois xogamos bastante mal e nos meteron de 20, pero no segundo xogamos bastante máis ben, estuvimos ganando de 6 e despois pasamos un par de minutos sin meter gol e pois nos remontaron xogando moi ben. Bueno, xa sabes que aquí a un partido pode pasar de todo, así que ese mal resultado non vos haga viros abaixo. E rematamos coa da casa, Dani Periscal. Ten que ser emocionante, non? Xogar na casa. Sí, bueno, en infantil xa tuvemos a sorte de xogar a Final Four en Carballo. Sempre un pro a favor ter a afección e estar acostumbrado a xogar na pista. Bueno, pois eso, que estamos moi contentos de poder xogar aquí, que, bueno, xa repetimos. É a afición, non? Tens que chamar a afición e dicir que a afición de Carballo este fin de semana se pase polo pabellón, non? Para darvos moito máis forza, non? Para que viñeran. Contanos tamén como está o equipo despois desta semana de adestramentos, destes últimos adestramentos, como está o equipo, como afronta o equipo esta final a 4? Bueno, creo que estamos ben, a ver, un pouco de nervios, pero nervios sanos, que se sabemos transferir á pista vamos xogar mellor. E nada, os entrenamentos son moi bo nivel, sabemos das potencias dos rivales aos que nos vamos a enfrentar, bueno, pois, entrenando a nivel duro, pois queremos dar o mellor para intentar gañar. E bueno, vamos rematar co mesmo que coas rapazas, que de seguro xa o víxedes. Tedes nos que dicir 3 palabras para expresar o que estades sentindo agora nestes intres a piques de loitar por estar no sector nacional. E como dixen antes, non se vale copiar porque esta xogada xa me coñezo eu. Así que veña, quen arrinca? Bueno, arrinco. Vamos aí, Román.
Vou copiarlles unha que creo que nesto todos os equipos coincidimos e que temos moitas ganas de xogar esta Final Four. E despois tamén diría preparación por toda esa tempada, o que estivemos loitando ata a última xornada para competir contra o Xiria e ganarlles e quedar segundos. Por último, eu creo que é sorte, porque esa pizquiña de sorte é o que necesitamos tamén para ir ao sector nacional. Moi ben, Román. Veña, quen se anima agora? Bueno, yo creo que lo principal fue el trabajo muy duro del equipo. También mucha confianza en nosotros y ganas muchísimas de ir a Carballo a hacerlo lo mejor posible. Pois veña, agora, mira, vamos de semifinal en semifinal. Agora, Xiria Carballal, quen vai empezar dos dous? Veña, quen se anima? Bueno, eu creo que... eu o veo con moitas ganas e, unha cousa que di o noso entrenador que é carita sonriente, que é como xogar con ganas, con ganas e se un compañeiro falla, pois animalo e corrixilo. Esa é a actitude, carita sonriente. Vámonos a copiar el Nacho, nós tamén. Sí. Esa gustoume, E, bueno, pois veña, pechamos outra vez co da casa. Sí, bueno, creo que todos, como todos os equipos, temos ilusión de xogar a Final Four, ganas de poder repetir o pase ao sector, sobre todo en o traballo en equipo que vamos desarrollando durante toda esta tempada, queremos demostrar do que podemos xogar nesta Final Four. Pois ata aquí, moitísimas grazas, rapaces. Gracias por compartir un anaquiño do vosso tempo aquí no de Volta Media con nós e con toda a xente que nos está a mirar. Xa vos lo digo que batichedes o récord da tempada. Vamos, nunca estivo de Volta Media tan a tope de xente. Vémonos o luns en Carballo. Moitísima sorte aos 4 e aos vosos equipos. Gracias. Gracias. Chao. Gracias, rapaces. Boa noite. Chao. Pois un de volta media máis que rematamos, María. Non antes, sin lembrar que, evidentemente, esta fin de semana estaremos no 5x5, Deputación da Coruña, en Ribeira. Tócanos en Ribeira, chegando o balonmán aos máis cativos e cativas, como me gusta a min este balonmán 5x5. Eu iso que non vou a perder, seguro, eso segurísimo que estarei por Ribeira. Seguro que ti non te perdes final a 4, cadete. Así que farache moita ilusión, María, que rematemos este programa cas mellores imaxes desa final a 4 de primeira autonómica galega, como dicía outro día, na casa. Pois sí, dende logo que me fai moitísima ilusión, que ben no pasei, a verdade que recordoume moito os sectores nacionais que tiven a sorte de xogar na casa, no pabillón vello, agora tocou no novo, bueno, espectacular, festa do balonmán galego, moi bo ambiente, de verdad que é de agradecer, e bueno, que moi emocionada e agradecida, como cada xoves tamén aquí no de Volta Media. Así que, Nacho, despedímonos, como sempre, o balonmán non para, voltamos os xoves que ven, aquí no de Volta Media. Boa noite.